Ola, que tal, señores, señores? Son as 7 menos 10 da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato, como sempre, cociñando en directo na Televisión de Galicia. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto, por favor. Seguidnos nas redes sociais porque aí en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Ademais, sabedes que con uns cociñeiros que son un auténtico espectáculo gastronómico, así que vou pasar a presentalos porque hoxe, no Voltas co Prato, temos connosco a Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Como sale, Rapaciños pequenos, Como pero sale, superrápidos. Sí, home, claro. chaval. Porque teño as patas, non son altas, non tes teño as unha- patas cortas. tes unha Teño saldiña que muscular. teño que ir As pernas así que lixe... Claro, son pequenas. Er lixeira, lixeira. Son pequenas. Atención, Vos sabedes que tivemos durante esta semana pasada, máis esta semana, un concurso fotográfico gastronómico de Xamaín. Sí. Para que a xente nos enviase as fotografías Sí. das receitas que fixeron Mandaron durante o fotos Xamaín. moi chulas, Mandaron fotos moi chulas. Moi E, chulas. señoras e señores, xa temos o gañador ou gañadora. Así que ti tira pa ali, ti tira pa aquí, por favor. Queremos ver as fotos, compañeros, a ver se podemos ver as fotos. Vamos aí a ver quen é o gañador ou gañadora. Ostras, que chulas, Hai un montón delas. Mima, que mareo. ¡Ostras, que chulo! ¡Qué chulo! Mira, mira, Carmen mira. de Monchesglapa desde Alemania. Mima. Desde Alemania. Que Carmen artista, desde Alemania. que artista. Que Alemania, Ostras, moi guai. Xamaín. Bueno, pois, Que artista. Voulle pedir aos compañeros a ver se podemos chamar a Carmen. Que pasada, Vale, e falar con ela, porque a verdade é que lle quedou chulísimo, moi merecido, Sí. Vamos a mandar un Parecíame libro. que quedara ben o cerebro, quedou unha No, atrapada. é que Eso. ela fixo, o sea, eu vin antes as fotos todas e cando vin as desta muller, dixo, Tipo que sabes, ti sabes alemán? Pronunciáchelo super ben, Monchesglapa. Sí, Ah, no, Mönchengladbach. é polo fútbol, porque hai un equipo ali. Ah, claro. Xa pensei que era por un libro. No. Non, xa pensábamos que debía falar alemán. Sí. No. Bueno, pois imos mandar un libro para Carmen, así que moitísimos parabéns a Carmen da Alemania que nos ve. Imos intentar chamarte a falar contigo. E nós imos cociñar na Voltas co Prato a ver que nos trae Antonia de Cariño. Hola, buenas, son Antonia, veño de Cariño, da Asociación Cultural Peiral. Eu veño para aprender un pouco a cociñar. Eu faco polo a trozos, non o faco enteiro, e se o faco en salsa. Xera que me enseñaron un pouquiño a facelo de outra maneira. Gracias a todos e hasta pronto. Un aplauso a Antonia de Cariño que está con nos na Voltas co Prato da Televisión de Galicia e pedía, claro, dicía Antonia que ela fai o polo a cachos, o mellor fai os tancos ou os peitós ou tal, pero creo que vos queredes dar unha clase de como facelo enteiro, non? Xulio? Sí. Eu non sei que está facendo. A ver, como si... Estou intentando levarme ben con esta cociña. Vale. Levo tempo que non son capaz. Vale, pero queres bueno. falar ti, entón? No, que fale Xulio. Vale, pois que fale Xulio. Pois, bueno, facer enteiro. Vale, Claro, aquí nes- neso vai o programa. Nesta parrilla de forno, Vale. vamos a abrir. A parrilla que hai en todos os fornos. Sí. Esta a rejilla, vale? Sí. Mira, vámoslo a abrir. Acordas de cando fixemos o polo sentado? Sí. E o polo colgado? Correcto. Pois este é o polo encarranchado. Vámoslo a abrir así, plá. Estomballado, como lle quieras O chamar. sea, como se estuvera dormindo... Como se boca fixera abaixo. pilates. O sea, así, aberto de todo. Vamos a abrir de todo e vamos a facer un ungüento con manteiga e allo. Un cuento. Un ungüento, vamos a embadurnar todo de manteiga e allo, todo vai nos quedar super jugoso, super rico. E vamos a facer unha cama con cogomelos, con pataca, non sabía decir pataca. Con pataca, con tomate, e bueno, e vamos a especiar. Moi rico, Polo enteiro sabor caseiro, que é o título do programa. A ver que fai hoxe Begoña, vai. Vas flipar. Moita tontería pon polo. O meu, nada, pouco tempo, pouco traballo. Bueno, Mira, ese é bo para min. un caldeiro de aceite. Vámonos fritir enteiro. No! Sí. Especial para ti. Sí, é o gran amante do aceite O gran quente. amante do aceite deste programa. Pero ti queres que con tan pouco tempo de programa que che vai tempo a... Vámolo ver. Vale. A vida é así. Pero Sí. sin te entreter máis, non. O sea, vas a arriscar. Veña, hai pouco tempo. Queres que empece contigo con quen? Sí. No, mira xa que estás empezas con empezando ela. aquí. Vale, pues va. Veña, facemos polo enteiro, vamos con Begoña. Veña, va. Mira, vamos a meter un limón para que teña sabor limón. Ahora vamos a dar uns cortiños. É que non, Vale. non se viu permitirse un limón. Me teño un limón polo cusi por aquí. Vale. Mira, aí vai, un limón. E o limón é lá por onde? No, xa. Bueno, é que agora parece que temos que falar de outra No, maneira. pero fíxeme Pero igual, é así. Porque dixéchelo moi tranquilo, enseño aí para que se vexa. O limón, mira, aí está. Por qué? Porque así vamos a facer tamén unha salsiña cítrica que nos vai quedar
Super rico. E estálo cortando para que se faja máis, Claro, para que lle entre o porque aceite. temos pouco tempo. Vale. E tú entreteste moito. Menos mal que hoxe non se deu por bailar. Non me entreteño, Begoña, pero hai unha gañadora do concurso fotográfico gastronómico. Abra a pota. Vale, sí, ó. Abra a pota, sí. Bueno, mira, toma, veña, que te regalo un mandil, xa que estás sempre queixándote. Veña, que se te aí preparado. Queres que porque poña hoxe salto mandil? o aceite. Ostras, que se me salta o aceite na Hoxe non roupa... tes excusa para non axudar, así que hoxe podes... ¿Y cómo se pone? Sí, yo. Que vais a ver? A Bueno, ver, menos mal madre que mía. colgou o pescozo. Mira, aceite quente. Pero a Vamos- canto tes o aceite? O aceite ahora mismo debe estar a uns 140, 150. Mi mãe, cantos litros de aceite tes aí? Uns 2 litros e medio. É verdad, ven aquí. Oxe, vou traer un termómetro, porque é ver. que sempre estás, a cuánto está? Sí, 143, por ahí. Veña, mete eso. Vamos meter así, e vámoslo botar, meter dentro, aí. E vale deixar así. Vámoslo deixar así. Iso vai saltar, Vámoslo fritir así. Eso non salta. Mira, Este es un mandil. Xa, pero pódeme saltar a cara e vivo dela. pero onde estou boa, eu? Mira, No, mira, mira. viver dela e por ela, ademais. Faltame unha tapa, ya tiña ahora mesmo. Tapa, tiñala na mão. Colle, cherma tú. Claro, dixécheme, destapa a pota. Ah. Vale, pues sí, no, tapa ahora está xa está, vámoslo tapar. Vale, e canto tempo ten que estar aí? Mira, Polo caldeiro. as ollas express. É polo caldeiro tamén, podía ser. As ollas express mar fuertes son as de aceite. Vale, entón Vale. vamos poñer a tapa para que... Faga Para que faga... o express. Claro, para que faga o express. Non ves, Vale. mira, como... Bueno, a ver, moi tapada non está. Habría Tap- que deixala Vale. cerradiña, pero... A ti Vainos vale facer. che si ou non che vale? Válenos, válenos. Perfecto. Sí. A xente da casa que nos chame ao 664-483419 se é o teléfono de Voltas co Prato, xa sabedes que nos podes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós imos intentar chamar a Carmen a Alemanha e ademais repartimos cartiños, 50 euros dunha vez, 50 da outra, así que moi atentos e atentas ou a Voltas co Prato a televisión. 2 polos enteiros. Non te pasa nada, estás coberto. Vou facer unha salsiña agridoce, vale? Para Sí. acompañar este polo. Sí. Así que tú, se queres, podes marchar. Vale, pois marcha. Non me faz falta. Vou con Xulio, ven. Xa cada vez sobro máis neste programa, daste conta? No, quedache moi ben o delantal, eh? Quédame ben. Podemos facer unha voltas co prato celebrity e ves cociñar. Ahora que faz todo o programa celebrities. Bueno, Bueno, eu creo mira. que é porque non había can chamar. Mira, entonces- Polo Alberto, no. Polo Alberto, Eu sei de boa fuente De que boa- estar mellorando moito. en que? Bailando. Bailando? Sí. Home, claro. Pese a miña teoría que non vas bailar ben na vida, pero polo visto sí. Bueno, Polo Alberto, mira, vámonos salgar por ambos os dous lados. Ajá. E valo poñer coas Vai as así. e os zancos cara abaixo. Vámonos poñer así. Ah, vale, pero vale, vámonos cara pintar arriba. primeiro así. Vale, vale, vale. Vale, mira, aquí temos a manteiga. A manteiga está a temperatura... Moitísimo manteiga, non? Claro, porque hai que untar todo o polo, Vale, eh? vale, vale, vale. Allo moi picadiño, moi picadiño, moi picadiño. E agora que vamos facer é machacar esta manteiga e Pero- mesturala co allo. Pregunta. Solo vas untar con eso, con manteiga e Con allo? esto despois vamos a poñer un poquinho de romeo tamén, Ah, vale. vale? Mi má, eso vai Manteiga, brillar. allo, sal, Vai brillar no forno que vai Isto dar. vai ser unha fantasía, Oh. xa verás. Isto Oh. é super rico. Entón agora vamos a empezar a untar aquí. Isto Vale. como se fora botar un llano. Sí, no, como si fora o cacao de untar, sabes? Eso, Ou así. vamos a ir botando así, Ok. sin medo, porque isto podemos deixar en adobo dun día para outro. Vamos a dar camán porque non colle Vale. este polo. Queres que viaxemos a Alemanha? A Buah, pues sí. Mönchengladbach? A onde, eh? Mönchengladbach. A onde, A Mönchengladbach. Atención, pregunta. Carmen, ¿qué tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. ¿Cómo Hola. estás? Moi ben, moi contenta. Bueno, vamos Bueno. a dar un aplauso para aplauso. Carmen que levou o libro de Voltas co Prato. Levaches, de verdad. Gracias. Carmen, moi merecido porque quedamos Alucinados, fascinados, alucinados, sí, Quedamos sí. fascinados porque mandou Ponme esto, mandou cantas fotos enviache, Carmen? 4 ou 5. 4 ou penso 5. que mandei. 4 ou 5, calquera delas xa ganaba aquí. Pero é que estábamos antes ali todos xuntos vendo as fotos e dicíamos nós, mima, que son Sí, sí. fotos de profesional, Unha pasada, unha pasada. De moito nivel e había fotos moi boas, Carmen, de verdade, digo que había fotos moi boas, o concurso Me era... gustoume moito o ollo, o ollo O gustoume ollo moito. estaba moi chulo, sí, sí, sí. E o dedo Sí, tamén. A min o ollo. O seu ollo. traballo deu facelo. Home, xa imagino. Entón, entendo que a ti o que máis te gusta é a repostería, non? Bueno, algo xa facía máis do que facía o do que fago ahora mesmo, Sí. pero sí que me gusta, sí. Bueno, pois mira... Fala moi ben, eh? Sí, sí. Fala moi ben. Pois nada, mandamosche un bico enorme, o libro que aínda non sei o cara a Alemanha, pero xa irá. Xa nos contarás se che gusta, vale?
seguro que me gustará moito, moitísimo. Moitísimas gracias. Nada. Un saúdo moi grande para todos. Moi ben, Digo un saúdo para para ti. Cando veñas por Galicia, vente polo plató, vale? Vale, mira que se toma a palabra. Sí, claro, por Sí, suposto. sí, sí. O próximo verán, vou. Por suposto, nós encantadísimos de que pases por aquí. Un bico grande. Un biquiño. Hasta luego, un chao, saúdo. chao. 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 Que grande, desde Alemania, Qué pasada, véndenos aí, que bonito. É que nos ve moita xente fora, Saúdos á Galicia Exterior, que sempre dicimos a Sí. toda a xente que está por aí na diáspora, nós encantadísimos Sí. de que nos vexen. Queres que chamemos a convidada? A ver, Que lle veña, parece todo así isto? explico o que estou facendo aquí. Perfecto, pois damoslle un aplauso a Antonia de Cariño. Un aplauso para ela. Hola, Antonia. Hola, Arrímate aquí, por favor. Que tal, como estás? muy ben. Benvida. Gracias, igualmente. Dixeche no vídeo que ti facías o polo por partes. Sí. Non? Sí. Queres máis de zanco, de as, de Más peituga? ben de zancos e alas. Verdad. Eu aquí min o zanco... A pechuga non me, No. a pechuga non me gusta. Ostras, pois a mí a peituga No, tamén. encontra moi seca. Bueno, pero mellor o zanco, Pois a xa verdade. verás como esta non. Xulio, veña, primeiro conte que benvida. estás facendo. Mira, eu vouche facer ese polo así inteiro na parrilla do forno e vámolo a asar. Buah, como está está untado untado. todo en manteiga e allo, vale? Ten un poquinho de sal. Entón a manteiga vai nos axudar a que quede moi jugoso, incluso esa peituga que diste que che queda seca, pois neste caso non vai quedar, xa encontrame verás. seca. Mira, e vamos a poñer esta camiña de baixo que vai ir pingando o polo con esa manteiga e a súa grasiña, entón vai dando sabor. E temos unhas patacas ca piel ben lavadiñas, unhas setas que lle botamos por aquí. Vamos a botar todas estas. Porque, Xulio, entendo que vas poñer a reixa nun nivel, non? Eso, E abaixo as patacas para que lle vaya... A fuente de baixo. Sí, sí. Eso, entón, mira, isto que vamos a facer ahora é especial un pouquiño, con unha pouquiña pementa. E aquel dale de que hai? Eso. Isto é, mira, allo en pó e un pouquiño de xenxibre. Podemos lle botar o que queiramos, vale? Damos Vale. un pouquiño desto tamén, un chorrete de aceite para... Antonia, que tal te levas con toda esa munición que utilizou aí? Eu como de todo Sí? eso, Gustache? Sí. Bueno, é que eu... Sí. Isto, para que te fagas unha A idea, mí as Antonia, setas vai ir así, encantan, mira. perfecto. Vai ir así no forno, ves? Vamos ter isto vale. ao nivel e vai sudando. Entón, vamos Pois alá. ábrelle o Ábrelo ao forno, veña. vamos allá. Ábrelle o forno, Antonio. Xulio, claro, vas meter as dúas cousas, o polo entendo que lle leva ainda un cacho, non? No, isto máis ou menos unha hora e media, 160 grados, vale? Ah, bueno. Todo, hora e media, toda a vez. Hora e media, 160 grados. E non sacas nin as patacas nin nada? Nada, todo. Todo queda aí. Qué raro. E mentras Eu diría podemos... que estaría- Pois estaría máis rápido. Unha afición que nos guste. A mí gustaba facer salsas, pero vou facer unha salsa. Vale, pois veña, por mentras faz unha salsa, nos vamos ver de Begoña. Veña, Antonia, arrímate pa aí, pégate aí a Begoña. Hola, Antonia, benvida. Hola. Que tal? Aquí andamos. Moi ben. Pois, Correcto. eu traigo-che unha receita super fácil. Así, a Porque ver. solamente puxen aceite. Home, máis fácil que de Xulio. Máis fácil que isto, nada, mira. Ai, coño, sí. Bueno, Mira. xa gastaches por Begoña os tacos que poden decir á semana. Eu Xa dixen está. un o lunes. Por eso, xa teño o da pre- semana que ven, xa non xa, podes. Xa non podo, esta Xa semana non que ven podes. nada. Entón, mira, xa vai collendo dourado e leva nada. Canto leva? Canto levamos de programa? Nada, 7 minutos levaremos. 7 minutos. É que o ben. polo Vámonos a deixar- normalmente cócese Ahora, mira. rápido. Vai rápido. Pero este, claro, está enteiro. Hola, A vida está a pele. A vida está ben. Mira, e peituga, mira que boa pinta Mira, ten. mira, mira. Mira que a mí a piel do polo encántame. A mí tamén. A Pois ver, teño unha pregunta. Ten unha delicatessen. Bego, ela, que Antoni dicía que as peitugas que A lle mí- resultan un pouco secas, non serán secas, casi. E que o que vamos facer? Vamos facer unha salsa agridoce para se che fai un pouquiño a peituga seca, por botarlle un pouquiño Claro, de... a min a pechuga encontra que seca. Sí. A min. Ahora, ca salsiña xa verás como recuperamos un pouquiño desa... Xugo, desa, non? Claro, no, Sale facemos máis que este un jugosiña, pouquiño sí, máis non? jugosa. Porque nós o que vamos facer é terminalo no forno. Vamos facer a salsiña, o polo vai estar feito, porque mira, leva un ritmo bo. Ai, lema. Por fora sí. A ver por dentro. E despois vámoslo mollar e vámoslo meter 5 minutinhos no forno. Moi ben. O Que pasou? del probaremoslo mañá, porque Sí, hoxe- este, non te preocupes. Algo de máis xe terá, Xulio Mato, porque podes probar o polo hoxe. Tenche que preguntar, Antonia, cal dos dous levarías ti pa cariño, se tiveras que escoller un? Hoy non o sei, Oís, terme que dicir algún, muller? levaría ela. A ela? Eu vou pa cariño. A ela? Eu vou, sin problema. A ela ou ao polo do que está facendo ela? Si me mantés- o polo. Ah, vale. Bueno, pois de, Decía mo aquel. pois de Vamos a momento... estar moi rico, Antonio. De momento Aviso. damos un mini punto. A Begoña. Bueno. Despois veremos quen gana, A non? ver, que despois o sabor depende. Claro.
Moi ben. Claro. Pois veña, vamos para a zona de sufridores, arranca para ali, vamos a dar un aplauso a Antonia. Gracias. Antonia que marcha para a zona de sufridores e nos quedamos con Xulio Mato. Veña. Xulio, como vas? A ver, veña. Qué raro verte por ese lado. ¿Quieres Bueno, que me mira, cambie? no, da igual, mira, mayonesa, vamos a votar. Qué raro. Qué raro verte con mandil, eso tamén. O sea, está sendo un día raro para ti. Sí, es que terme desubicado. Bueno, un poquinho de vinagre, mira, salsa, Vale. Perris, o Worcestershire, que eu tamén sei idiomas. sí, pero mira que malo diste. Salsa inglesa, vale? Mira, mostaza, Vale. e ahora vamos a votar. A mí dame a impresión de que esta salsa xa fixaste algún vez. No, porque estas ten un montón de variantes. Ah, Mira, allo e cebola en pó, Ah, misturado xa. sí, E pimenta pimenta? negra moída E mel. e un chorrete de mel. Ostras. Aí está. Entón, e agora que facemos é mesturar todo, ben? E temos Mima. unha salsiña para ir mollando ese poliño a medida que vayamos comendo. Mima. Podemos dar con a culler, se nos queda así algún grumo como temos aí. Eu tiña unha varilliña por aquí. Dalle cabarilla. Damos a cabariña así desfacemos todos estes grumetes. Mira. Ah, mira, ves. E quedarnos unha salsiña fina, super rica, que esta pues, sempre servimos aparte porque hai xente que non lle gusta tanto aroma e tanto sabor, entón E a salsa esa, claro, que sabor vai ter? Porque Pois, ao un sabor agridoce tamén. Claro, porque como leva mel, Sí. e leva tamén a salsa inglesa, non sei que. Pois sabe un poquinho a mel, un poquinho a salsa inglesa, sabe un poquinho Vale, Xulio Mato. Sabe un poquinho a todo. Vale. Algo máis que me queiras contar ou marcho con Begoña? No. Pois veña. De feito, tens que marchar para que eu poda facer a miña maxia. Vas facer a tua maxia? Sí. Pois espera, entón podemos facer unha pregunta de concurso. Antes de que faga a maxia. Vale. Veña, señoras e señores, con que unta Xulio Mato o seu polo? Con manteiga especiada, con moita manteiga especiada. Con manteiga especiada. Aí está. Con manteiga. 664-4834-9, chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Con que unta Xulio o Con seu polo? manteiga especiada. Moi ben. Vamos con Begoña, ahora sí, voulle pasar por detrás. Ra! A ver, Vamos que pasa? vamos, vaya cousa apurada, Estou facendo unha salsa agridoce. Vaya cousa apurada, pero das falao mentras... Sí, dou falado sempre. Vale, pois entón contame, eu non te molesto. Non me molestes, non. Veña. Dalle. Ah, no? Aceite, allo. Vale, un pouquiño, unha guindilla, depois botámoslle un pouquiño de tomate concentrado, un pouquiño de coñá, tes debaixo que leva, Vale, 4 mandarinas, un limón, Son mandarinas. un mosto, Ostras, eso sí que é un naranja. zumiño de mosto, Ah, vale. e depois vamos botar... No, son mandarinas. Sí, sí. Estamos en temporada ahora, son Sí. boas. Mima. E un pouquiño de caldo de polo, Caldo Esa de temos- polo sí. e mandarinas e limón. sí, e depois botamos un pouquiño de sal. E aquí o que estamos facendo é unha salsa agridoce. E ti crees que casa ben iso? Bueno, home, sei no. Sabe? Sí, sei no, está Estás- comprobado. E o Está polo, corroborado. e o polo cando vai sair de aí? O Da polo poto. vai salir xa. Abra poto. Vamos ferver Ah, valo sacar xa? Vamos sacar xa, sí. Vale. Vamos alá. Mima, ese polo ten que estar máis pasado xa. Crocante. Que falar mal, hombre? Mira, que Xa xa un limón. Teño che conta. Que va, está dado, mira pai. Mima! Aí vai. Mira Pois que sí que vai pinta. estar feito, Mira que pinta, Mima! Mira que pintaza ten Parece este un polo. cochinillo. Home, porque a idea é que este crocante. Ahora vamos a apagar aquí Mima. e vamos a botarlle A salsa. a salsiña. Aí vai. Estás trastornada, Foi falar. Foi falar. Con ese salsiño que fai é quitar o crocante un poquinho. Mira, agora o que facemos aquí é tal botarlle... que che dixo, Xulio, hoxe ten ganas de lío. Pero non vai ter a suerte de que yo dé, porque hoxe estou en plan bueno. Dixo, me capo, si estás hoxe en plan bueno, Mima. Mira, así, mira que pintaza. Ostras. Que facemos con isto? Como leva un pouquiño de azúcar, do mosto e tal, o que facemos é como se fora un lacado. Ahora vámoslo terminar no forno. Ah, polo azúcar vai... Claro, 200 vai volver a grados. poñerse crocante, claro. Claro, 200 grados. Por riba. Sí, Ou no? uns 5 minutiños. Por riba, non máis? Por riba, sí. Estás contenta, Estou contenta Cando porque se pensei pon- que non se fritía. Cando se pon así xa ela así, por riba, tan, sí. Cando se pon sobrada así e tal, xa está relaxada. Claro, porque seguro, a ver se está o limón pasado de dentro. Exactamente. Claro. Vamos a repartir cartas con Xulio Mato, veña, vamos. Veña. Imos a olla. Concha, que tal? Boa tarde. Hola, Concha. Buenas tardes. Como estás? Ben, Moi ben, moi ben. Como tedes o tempo por aí? Porque aquí cae unha pola mañá. Ahora non chove. moita choiva, moita choiva. Mira, ahora Pola aquí non, noite, non pola chovía, pero noite. pola noite
E pola moito mañá, vento. en Santiago foi terrible. Pola mañá ti non sabes. Sí que eu sei que hoxe fui renovar o DNI porque o perdín. Ah, bueno. Entón tuve que ir moi cedo. Sí, sí. Esa é a vida de Cañote. No, é a primeira vez que... Sempre ocupado. No, é a primeira vez que perdo documentación. Nunca perdo É moi novo, van a perder máis veces. Ni máis, no. Pero sabes o que me fastidiou? Que? Que renovei o DNI, perdón, Concha, quítate un dólar. Renovei o DNI hai un ano. Sí. Entón fun ali e dixen, hola, tal, non sei que non sei canto, veño renovar o DNI porque o perdín, tal, non sei que. E deu-me unha copia do DNI, cambiando evidentemente a numeración, tal, non sei que, deu-me unha copia do DNI, pero valme hasta a fecha de renovación do vello DNI. Non me dá. E tuve que volver pagar. Non sabes, me cago, por imbécil, por perdelo. O sea, por despistado. Moi ben. Reconcha, Vale, Luis. Concha, pois... Sempre hai que decir que cho roubaron. Concha, xa, pero eu non quería mentirlle ás corpas e forzos de seguridade do Estado. Cao. Veña, por 50 euriños, Concha, dime con que unta Xulio Mato o seu polo. Con manteca especiada. Moi ben, aí está Concha, 50 euriños con a prolla. Moi ben. Pois, Concha, parabéns polos 50 euriños, non colgues que che toman agora os datos. E nada, cando queiras podes vir, vale? Vale, gracias. Un bico. Un saúdo. Chao. 50 euros é que marchen polla. Pois é certo, Sí. No, que eu creo che que o perderas. O perdido varias veces. O peor de todo é que creo que está na casa. Eso é o peor de todo. É o que ten, ter casa grande. Que casa grande? Teño un piso de 90 metros, alquilado. Bueno, Escoita, antes de abrir, Antonia, levántate, ven con nós, así abres ti o forno. Dalle un aplauso a Antonia, veña, un aplauso. Ponte por aquí, por este lado. Bueno, Antonia, vamos Aí. alá. Abre o forno, vamos a ver el forno de... vamos a sacar. Carai, vaya hora e media máis boa. Produto da Isto masa, solir, mira ole toda, ben, temos aquí toda a grasiña do polo e a manteiga. Entón, eso, por suposto, o polo non vai quedar nada grasiento. Mira como encolleu o polo, Sí? O polo Non será outro é polo. primo irmão dunha perdiz. Non será outro polo, non? Non sei onde saleu. Pero mira, o que vamos, vou te enseñar como vamos... Une moi ben, Vou te enseñar como vamos a emplatar. Sabes que me une moi ben, Xulio? A salsiña e todas as Claro, patacas, esa a salsiña vamos a manteiga e botar un demais. poquinho para darlle un brillo só. Non vamos Moi ben, a botar toda esta mantequillada en engrasada. Oh! Mira, as pataquiñas están ben asadas tamén, están tierniñas. Buah! Buah! E agora Estás me dando un facemos, pouco de envexa. Vamos a poner aquí encima todo o digo polo. verdade, Antonio, estás me dando un pouco de envexa. Vamos a la, mira, ahora está crocantiño, Mira, non se siente na tele, pero cruje, Sí, que igual na casa non escoitan, pero... Vouche poñer zanco, xa que, para non Vale. arriscar, pois non quedou moi jugosa a peituga. Vale. E agora que facemos aquí en Pechuga riba, pensamos botamos que un non. poquinho desta manteiga co Eu vou xogo. ir cenar esa daqui. Vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, que merece, Despois do traballiño que pasou este home. Non foi tanto, pero... Ti recorda que só tens que probar un cachiño, Despois o resto xa o comes cando acaba o programa. Vamos con Begoña. Veña, ponte pa aquí, vente. Vente, vamos con Begoña. A ver, ese forno, ábrete xa, Begoña. Bueno, da igual. Olleu. Da igual. A ver, me ca, Begoña. Aí vai. Oh, dinos que pinta. Mira, aí Ostras, vai. viñeches un bo día, Antonio? Viñeches un Sí, bo día. vistes? Mira que pintaza ten. Que pintada. Vamos Tela, a mollar así un pouquiño. Wow. Mira. Bueno, frito enteiro. Sí. Salsiña Sí. e listo. Xa non hai máis. Non te entreteñes. Vouche dar peituga porque eu sí que me gusta o riesgo. Vai por toda. Non, é que ela confía no seu plato. Confío no meu biches. plato, sí. Está a tope. Confía no seu plato, Sí. Guau, que Dime, como pasada. non lle gusta, voy a dar esto. Sí. Bueno, yo alita, porque por si acaso. Ai. Vas de botar un pouco salsiña aí tamén. Home, claro. Veña, un aplauso enorme para Begoña Vázquez tamén. Que artista. Apetece probar, Antonio, sí? Sí, claro. Pois veña, vamos á mesa de probar, por aí adiante, aí á túa dereita. A túa dereita, por aí. Cuidado. Vamos ver, Vou. Aquí. Ai, póñome. A vida está... Aí vai Xulio Mato que vai traer o seu pedazo prato pasado polo forno e nós imos facer a pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que dous cociñados leva o polo de Begoña Vázquez? Begoña! Frito e asado. Frito e asado. Frito e asado. Frito e asado. 664-4834-19. Chamade o a voltas co prato. Cando queires, podes ir probando, Antonia. Gracias. E vamos a recordar á xente da casa Vou probar primeiro. que ás 11:30, o próximo sábado, ás 11:30,
Xulio Mato máis eu imos estar presentando o libro na librería Tanco de Ourense. De verdad que dixeche ti o nombre, que a mí nunca me acorda, A nunca min me acorda o nombre. Porque a min recórdame a polvos de talco. Entonces, Tanco... Sí, pero é unha cousa... É unha cousa miña. así. Eso, a ver se dice ali. Bueno, Diante do dono da librería. Pensar que era menos seco. Imos a Carral. Teresa, que tal? Boa tarde. Bo pan. Hola, boas tardes. Dixo Bopán, Begoña. Pois sí, Bopán en Carral, Moi bo, exactamente. moi bo. A ver, Teresa, por 50 euriños quero que me digas que dous cociñados leva o polo de Begoña a Contenta. Frito e asado. Moi ben, aplauso para Teresa. Vale. 50 euros que van para Carral. Teresa, un bico enorme, vale? Veña, outro favor. Veña. Moitas gracias. Hasta loguiño, chao, chao. Chao, chao. E aí está Antonia rematando de probar... Xa probacho de Begoña, non? Buenísimo. Sí. Oxe, vamos eu creo que teñen envidia a xente, Oxe, xente tal, Oxe, sí. estou eu. O polo... Hasta cañotas. Estou eu. Mira que ben lle quedo o delantal, Sí, sí. Imos alá. Ahora xa podes casar co delantal. Antonia. Vente a casa, xa nos invitas. De cariño. Podías dar aquí a Despois de... Felicia. Cala. Despois de probar as receitas do día de hoxe, quen gañou a volta esco prato? Begoña. ¡Ostras! A la peituga. Aí está. A peituga. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega.